que a priori, cualquier libro editado por Través, estando en portugués, debería ser máis vendido en Portugal do que na Galiza, mas iso non é así. En parte ten lógica, se editamos un libro dun autor galego, é lógico que sexa máis lido na Galiza que en Portugal. E con certos temas, é lógico. Con este libro non. Este libro se ha conseguido ser máis vendido en Portugal do que na Galiza. Estou super contente. E ainda será unha diferenza brutal. Entón, e por que iso é importante? Porque a GAL é unha entidade que pensa que ligar o galego e a sociedade galega coa portuguesa é un ganho para todos. Que gañamos con iso. É unha máis-valía, é un benestar que se aumenta. E claro, se editamos libros e son máis vendidos na Galiza do que en Portugal, é un pouco extraño, non? Parece como que estamos a vender fumo. E con este libro non estamos a vender fumo. Mais, como surxiu isto? Isto surxiu, basicamente, o responsable foi o actual presidente da GAL, Eduardo Margoto, que estaba detrás. E entón, Eduardo Margoto dixo, oye, o camiño portugués é unha posibilidade magnífica, non? Para mobilizar o coñecemento mutuo entre Galicia e Portugal. Entón, fixemos un proxecto, fomos falar coas dúas deputacións, comentaba aí antes o amigo Antón, e tive a sensación nas deputacións, Eduardo podeme correxir, cando lle falamos do camiño portugués, Criza, tanto da Deputación de Pontevedra como da Coruña, están persoas afíns ao tema, son tanto un caso como outro e bloque. Entón, eu tiña a sensación de que pensaban, caramba, que boa idea. Mas que boa idea como no sentido de que esta idea non estaba moito na miña cabeza. Que dicer, foi a miña sensación, tal vez eles a tiñen todo super planificado. E por iso non existe a GAL, porque a GAL é capaz de ver estas cousas. E non digo que eles non o visen, tal vez o visen, mas eu tiña a sensación como, oye, que boa idea. E entre moitas cousas que lles comentamos para facer, surxiu este libro. Claro, facer un libro como este, que dicer, vos gostado dos libros, non? Que dicer, facer un libro que só esa narrativa é moi fácil, en termos de edición. Facer un ensayo é fácil, este libro é difícil, ok? É difícil por moitas cousas, non? Que dicer, só diagramalo é complexo, ok? Depois ten mapas, os mapas hai que crearlos, non? Iso é complexo. Despois, o autor, pedimos, oye, que nos falta a variante de Braga. O autor variante de Braga, fai o percurso e creamos a variante de Braga. A variante de Braga, depois o autor pode falar máis, non aparece habitualmente nos guías, non é moi habitual, non? E nós témolo dentro. Entón, facer un libro como este é complexo para caramba. E despois tamén o que é interesante de facer un libro como este, que falas con moitas institucións, non? Nos falamos, por exemplo, con moitas, non? Falamos co Iso Atlántico. Temos varias reunións, e cando parecía que se ian ficar enganchados, desengancháronse. Mas foi interesante como se desengancharon, non? Eles colocaron unha especie como de ultimátum, non? De que facía falta para eles investiguen. E interesante, non? Porque a priori o Iso Atlántico ten unha misión parecida a GAL, non? Que relacionar ambas bandas do río. E puxeron como, digamos, como condicións de que non gostaban do libro, precisamente toda a información que temos de tipo cultural, histórico, etc. Este tipo de información que permite que un portugués non chegue a Galiza e diga, caramba, non estou en Murcia, estou na Galiza, é importante, para chegar un portugués a entender que pasa, estou en Murcia. É importante que saiba que non estou en Murcia. Este libro que era só de iso. Este libro ten diferente informacións que non é habitual encontrar nun guía. E eu lembro-me das palabras do director que dixo, non, eu quero un guía que se pode vender tanto en Portugal como na Franza. Mas este guía non iso. Este guía francés vendería, mas está pensado para galegos e para portugueses. Que dice, trae informacións que nos unen, que nos ligan. Outra condición que nos colocou, que me chamou moito a atención, era que non quería que falásemos moi mal das partes do xente que non están ben cuidado. Isto pode falar despois o amigo Antón, que sabe moito máis do que eu, mas eles querían que fósemos simpáticos, cos concellos, porque claro, o camiño portugués ten partes que están ben traballadas e outras partes que non están. Entón querían que educarásemos o manual. E que máis quería? Tamén querían que non incluísemos os albergues que eran privados, só podían aparecer os públicos. Que ficaba un guía un pouco extraño, non? Ficaba unha especie de un libro rosa, sei lá, porque cosa extraño. Mas, bon, o Iso Atlántico nos quiso sumar, non faz mal, e nós na mesma queríamos o libro. Entón, bon, eu simplemente quería acabar agradecendo ao autor a súa xenerosidade, e tamén tanto o diagramador, Ricardo Cabanera, que traballou como un galego. Sí, he usado otra metáfora, pero ¿para qué? Temos esta. Traballou como un galego, como un mouro, como un negro, podemos decir todo iso. E tamén o amigo Corredor, tamén traballou moito na súa traducción. E, bon, eu penso que era interesante, é mellor que fale o Antón coñece
espectacularmente, ele é un mega especialista dice, todos temos paixón, non? Miña paixón na lingua, son un louco pola lingua, non? Son profesor de portugués, na través, son un pirado, un monomaníaco. Ele tamén é un monomaníaco do camiño, entón estamos aquí todos monomaníacos, non? Xuntos nun proxecto. Entón, agora vou falar o amigo Antón e despois gostaría que vos así unha pregunta, mas vamos tentar, Pablo está ouvindo, porque estou ouvindo en todos lados, pero Pablo pediume, o amigo da Cunceiro, que fose, que non durase eternamente, ok? Entón vamos tentar ser áxis, ok? Por favor. Moi ben, pois moitas gracias por ter vido e a ver se intento convencervos a todos para que fagades algún día o camiño portugués, que isto sería o objetivo final de quen adquire esta guía ou de quen a lee ou de quen asiste aquí a esta charla. Estou de acordo contigo en que isto hai que facelo por amor e por paixón, porque por cartos teño xa moitas experiencias negativas no mundo das guías, non dan para vivir, evidentemente. Isto tens que vivirlo, en primeiro lugar, se estás metido no algo, se realmente és un monomaníaco, como diste, entón xa che vai saindo. Aceptei o compromiso pois nun momento dado que me collestes así pois inspirado, porque se o pensara fríamente, mellor pois diría que non. Tamén estou moi de acordo en que estamos non tanto poñendo unha pica en Portugal, ¿no? Como se decía, unha pica en Flandes, porque por fortuna o terreo está traballado. E non só polas administracións, porque moitos pensan que o camiño recuperou Fraga ou que o camiño se recuperou a partir do Xacobeo, aquel famoso primeiro do 93, o camiño francés e logo os restantes itinerarios, pero con un traballo previo, simandeiro, sen facer ruido, das asociacións de amigos do camiño, de persoas entusiastas xa dende os anos 80, en Galicia, contaxiamos os portugueses, creo que foi un virus moi positivo para eles, aínda que ao principio eran moi escépticos, os portugueses todo o vento que ven, non tanto de Galicia, pero o que ven do leste sempre desconfían del, non? O mal vento, non? Pero sí, reticentes, un pouco desconfiados, nós temos Fátima, era o que nos dicía ao principio, e sen irmos tan lonxe, temos Braga, temos o Bon Xesús, temos a... Bueno, está moi ben para vos, claro, sí, o de Santiago, que boa idea. Pouco a pouco os fomos convencendo e lles fomos descubrindo incluso unha historia que eles non é que esqueceran, pero a tiñan aí un pouco aparcada, nun recuncho. E o importante que era para Portugal toda a tradición xacobea. Logo citarei algunhas cousas brevemente, porque en Portugal hai algúns fundamentos da tradición xacobea, das lendas, historia, a Reconquista, a Orden de Santiago, 100.000 cousas, peregrinacións de reis, en fin. Foron abrindo os ollos e que vos vou contar? Hoxe en día non hai máis que ler a prensa e ver o ano pasado 70.000 peregrinos, o camiño que máis leva crecendo os últimos 5 anos. Este ano superou, parece que vai superar o camiño inglés, porque cada vez os peregrinos, ou os que veñen polo camiño, aínda que non sean peregrinos, queren camiñar menos, o camiño máis curto que o camiño inglés de todos, non? Pero o camiño portugués é un camiño de éxito absoluto nestes momentos, e sometido precisamente aos problemas da masificación e os riscos do éxito, dun éxito inesperado e tan prematuro, que ás veces pode facer tolear alguén, sexa no eido económico, ou sexa no amoroso, ou en calquera. O éxito rápido é perigoso. É mellor ir ali cercando as fases dunha construcción progresivamente. Entón, estaba un traballo previamente feito, é certo. Non creo que fora, aí sí que non estou de acordo contigo, non creo que fora unha empresa de risco, porque hai unha demanda, evidentemente. E ademais hai un fenómeno moi curioso, e é que no mundo da lusofonía quen leva a batuta do Camiño de Santiago non é Portugal, é Brasil. En Brasil hai máis de 100 publicacións só de experiencias de peregrinos que teñen feito o Camiño de Santiago, casi sempre o Camiño francés, tamén outros camiños, libros esotéricos, libros de ensayo, libros de refritos de Coello, que foi o que empezou, etc. Viven o camiño tamén, é certo, dunha maneira distinta que os demais, porque están moi mediatizados por esta visión un pouco New Age, un pouco máis esotérica do camiño, máis emocional, astral, ou
ou esotérica, como se lle queira chamar, e Portugal sempre un pouco a rebufo. Viñan vir os brasileiros, xa sabemos, ás veces entre Portugal e Brasil hai estes receos, e dicían, estes son un pouco iluminados, isto de Santiago, nós temos fácil. Isto foi a resposta, e vos parece un chiste, cando empezamos a recuperar o camiño en Portugal, que foi unha experiencia de grande amizade coas asociacións portuguesas, con moitos entusiastas tamén do norte de Portugal, sobre todo, a resposta era continuamente esta, pero para que nos imos esforzar en recuperar uns camiños? Para os galegos, moito ben, claro, todo o beneficio para Santiago, pero que beneficio temos nós cando sentamos nos estamentos oficiais, nas cámaras, sobre todo? Nos dicían os presidentes das cámaras, que falamos con moitos, bueno, é que vou eu facer un esforzo para levar o beneficio a Galicia. Claro, descoñecían daquela que o beneficio non é só para Galicia, en último término, porque a xente non come nin durme só o último día. Durme e come todos os días. E, de feito, o camiño portugués pasa por moitos lugares antes de chegar a Galicia, en moitos kilómetros máis que en Galicia, proporcionalmente. Ao final, pouco a pouco se foi aceptando. E logo pasou, a historia, vou acelerar o conto, pasou o mesmo que está pasando aquí. Pois que en Portugal agora, prácticamente, as administracións se teñen apropiado o camiño e son eles os que dirixen o catarro. E os entusiastas que empezamos a pintar as frechas, as setas amarelas, pois agora estamos un pouco apartados ou de comparsas. Eso sí, danche medallas de cando en vez, fanche homenaxes, canto que traballo máis ben feito, tal. Pero, como non nos gusta eso, que nos arrinconen, que nos esquezan, non por afán de protagonismo, sino porque queremos que o camiño manteña as súas trazas singulares, a súa vocación tradicional, en certa maneira, ou que diferencia o camiño do outro itinerario turístico, cultural, ese espírito propio da peregrinación xacobea, resistímonos. Na resistencia, en certo modo, tamén está esta guía. Non é unha guía que sea un panfleto, non estamos aquí lanzando diatribas contra o poder, nin contra o sistema, nin un libro que diga vente ao camiño en plan hippie, pero si, por exemplo, dicimos, pois, o camiño non está ben nesta parte, aquí obrigan a ir por unha autovía, cousa insólita a día de hoxe que un peregrino teña que circular pola beira dunha autovía, ou ao longo dunha estrada nacional moi perigosa, onde hai moito tráfego, ou que non atellaran algunha alternativa a kilómetros e kilómetros de asfalto en certas zonas de Portugal, como pode ser, por exemplo, dende Conímbriga, prácticamente, a famosa cidade romana, de Condeixa, ata Porto. Son prácticamente 5 etapas que ao máis animado lle poden facer perder a vocación de peregrino, non acontece o mesmo por fortuna no norte, dende Porto cara arriba é outro camiño, é o que está realmente funcionando actualmente, de Porto cara abaixo é outro camiño distinto. A saída é bonita, dende Lisboa, hai un camiño que coincide coa traza que vai a Fátima, o camiño do Teixo, agradables paisaxes, da Extremadura, do Ribatexo, que se chamaba antigamente a rexión, pasa por cidades históricas de indubidable valor patrimonial, como Tomar, Santarén, pero logo, a partir desa zona amable, de paisaxes tranquilas, sen excesiva densidade poblacional, sen excesivas vías de comunicación, temos este problema, e eu creo que é o grande atranco para que o camiño portugués hoxe en día se artelle de unha vez por todas como un itinerario asumido de longo percorrido en Lisboa, non? E estea funcionando máis dende Porto. Porto ten a vantaxe das boas conexións internacionais, con moitos voos de baixo custe, todos sabemos, o aeroporto Sacarneiro que nos está deixando liliputienses cos nosos 3 aeroportos, pero eso tamén está marcando unha nova maneira de facer o camiño, que é un camiño de 250 km, que é un camiño de medio percorrido, non está mal, porque o principal punto de partido dos peregrinos en Portugal hoxe en día é Porto, xa non é como hai anos Valença, Tui, pero non sei, vai costar moito traballo dar o paso para que isto se convirta nun camiño de longo percorrido como acontece co camiño francés dende os Pirineos.
na guía intentamos por todos os medios que a xente se convenza, si ten tempo e ten medios, de que a experiencia dun camiño longo é moito máis gratificante en todos os sentidos que unha experiencia dun camiño de medio percorrido ou de curto percorrido. O curto percorrido é fast, se acabou, non? Acabo de vivilo facendo o camiño francés en agosto, porque quería ver si era real todo isto que me contaran e que sale todos os días na prensa, da masificación e da multitude e bueno, é un camiño que está un pouco vivindo unha certa crise, que isto tamén é un espello e un laboratorio no que os demais camiños teñen que aprender moito, porque o camiño francés foi o primeiro en ser recuperado e todos os demais deberían de aprender dos erros que se cometeron, moitos tamén dos acertos, bastantes. E ese é o risco que pode correr o camiño portugués si esta deriva da experiencia máis tradicional da peregrinación acaba converténdose nunha experiencia moito máis de consumo rápido, máis turística, máis de axencias, máis de tour operadores, que é o que está pasando agora no camiño francés. Por que optamos por este itinerario? Bueno, o camiño central, como digo, é un camiño que se recuperou dende a base, entre amigos, comezou a Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, fixemos no Limier unha pequena referencia a este traballo que se fixo nos anos 90, antes de que a Xunta e outras administracións tomaran consciencia de que isto podería ser un produto de éxito, como din eles, non? Temos que agradecer moito a colaboración de algunhas persoas, en especial daquela o que era el alcalde o maior, presidente da Cámara de Valença, Domiño, que foi un dos primeiros en aceptar que isto era unha idea moi positiva, incluso organizou un congreso internacional de asociacións e tamén de investigación en Valença, xa hai uns 20 anos. Despois tamén en Ponte de Lima houve moita colaboración, Barcelos e ata Porto. Aí quedou parado durante moitos anos, curiosamente. O camiño estaba sinalizado no norte de Portugal, nos anos 90, xa desde finais dos 80 se empezou a sinalizar, pero durante varios anos aí se quedou parado. Ata que un día chegou un entusiasta chamado Alexandre dos Santos Rato, lisboeta, unha persoa que el só conseguiu mobilizar a medio Portugal co tema do camiño. Investigou, foi aos arquivos, foi a Torre do Tombo, foi a todas partes, conseguiu cartografía antiga, itinerarios, toda a documentación posible para documentar ben o camiño entre Lisboa e Porto, histórico de peregrinación. E xa é bastante claro que había unha traza principal. Unha vez que nos convenceu de que iso era certo, despois de pasar polo congreso e polas avaliacións un pouco académicas, digamos, pois comenzouse a pintar no mes de maio de 1996, acabou rematouse a sinalización entre Lisboa e Porto e, polo tanto, xa que logo o camiño inteiro dende Lisboa ata Compostela estaba apto para poder ser utilizado polos peregrinos. E daquela se nos ocurriu unha cousa de tanto escoitar Fátima, Fátima, Fátima. Dicimos, non somos ninguna competencia de Fátima, Deus lle libre a Santiago ser competencia da Virxe María, non? Ademais, a Virxe se lle aparece vai en Muxía, non? E como vai facer eso Santiago? Ela sempre estivo moi preocupada. Entón dixemos, imos fazer unha cousa, imos sinalizar este itinerario en doble sentido. As setas amarelas cara ao norte e as setas azuis de Fátima cara ao sur. E xusto cando se está chegando a Fátima o camiño se desvía á esquerda e se vai para o santuario de Fátima. Entón, perfecto. Desa maneira, con algo tan sinxelo como comprar un pouco máis de pintura, conseguimos evitar problemas diplomáticos de envergadura entre os dous países. E os portugueses dixeron, moi ben, pois que veñan os galegos a Fátima. Pero o máis curioso é que os galegos se ian a Fátima, pero a Fátima os galegos non van a pé. Os portugueses sí van a pé dunha maneira suicida, por certo, polas estradas. E a medida que se foron recuperando os camiños de Santiago, se lle mandou información a todas as cámaras, a todos os concellos de Portugal, dicindo agora hai un itinerario peonil, certo que en algún tramo coincide con estradas, pero noutros moitos non, que utilicen os peregrinos de Fátima, que é moito máis seguro. Non hai maneira.
siguen polas estradas, porque é unha especie de tradición suicida, parece ser que o que chega a Fátima sen ser atropelado ten moitos máis méritos, un milagre da Virxe, e algún cae porque algún pecado tería. Entón, os portugueses sí que están vindo a Galicia, a Santiago, polo camiño, en amarelo, e os portugueses non están indo a Portugal polo camiño azul. Pero bueno, eso é o de menos. O importante é que se solventou o problema. Algúnas pinceladas históricas que demostran que o camiño portugués ten un peso enorme, e eu sempre digo, despois do camiño francés, no ranking, na lista dos camiños máis potentes, dos mellor documentados, dos que duraron máis ao longo da historia, porque algúns camiños dos que están saindo agora, pasou un peregrino por ali porque se despistou, ou un alcalde contratou un historiador mercenario para que lle sacara por ali 4 partidas de función tamén de que uns peregrinos pasaron por un hospital. Hoxe en día se está facendo así porque vivimos a febre amarela. A febre amarela non é aquela que parecíamos que construían o canal de Suez. A febre amarela é a febre asociada ao Camiño de Santiago, na cal o amarelo do camiño se percibe como ouro. Entón é unha especie de febre do dourado no cal todo o que se chama Camiño de Santiago é igual a diñeiro rápido, porque vai pasar xente e podo montar chiringuitos, bares, albergues, pensións, ir subindo os prezos rapidamente, porque sobre todo se non hai competencia. En fin, o camiño está un pouco descontrolado, como sabedes, por este motivo, polo éxito. O éxito provoca estas cousas. Pero o camiño portugués, como digo, despois do camiño francés é o que está mellor documentado ao longo da historia. E hai unha serie de feitos dos que se falan na guía, porque fixemos uns soltos de tipo histórico, tamén para que unha maior comprensión dos portugueses con Galicia e de Galicia con Portugal, sobre todo deles connosco, para que nos coñezan mellor e vexan cantas similitudes temos, non só lingüísticas, senón culturais no amplo senso do que abrangue a cultura. Por outra parte, metemos unha serie de soltos interpretativos, a parte do que é a guía práctica, que é unha guía práctica moito máis o uso, desde indicando distancias, traxectos, aloxamentos específicos, prezos, lugares onde comer barato, variantes, recomendacións, portos de montaña, todo isto moi práctico. E logo está a parte máis envolvente, máis cultural, que isto non adoito facer noutro tipo de guías, pero aquí era preciso facelo, tendo en conta o mercado que ia dirixido. E vexamos agora algúns elementos moi rapidamente que demostran que o camiño portugués ten unha relación, un peso enorme dentro dos itinerarios de peregrinación que hai na Península Ibérica, que posiblemente sexa o segundo con máis peso despois do camiño francés. Para empezar, suposta predicación do apóstolo Santiago, que pasou non só por Galicia, segundo a tradición, tamén polo norte de Portugal, fundando distintas sedes episcopais. Bueno, isto sabemos que era unha estratagema para demostrar a antigüidade, igual que facemos fidalgos e a nobreza, canto máis atrás mellor, para a linaxe, e coa Igrexa aconteceu mesmo. A orixe apostólica era o non vai máis, o apóstolo fundou unha sede, isto é intocable. Bueno, pues entre elas Praga e outras. Logo temos no milagre da traslación, no relato da lenda da traslación, cando o corpo de Santiago chega por mar a Padrón e logo se enterra en Compostela, hai un episodio moi importante que se recolle a posteriori que explica ademais a orixe do icono dos peregrinos, que é a vieira, Concha de Vieira, como elemento distintivo dos devotos de Santiago, ao retornar. A vieira que é un elemento nidiamente atlántico que aparece nas costas atlánticas dende o Cabo Norte ata o Cabo de San Vicente en Portugal. Entón, na costa portuguesa e na costa galega, por suposto. E cando a barca chegaba á altura de Maia, pois ali acontece un milagre que un cabaleiro que estaba celebrando unhas bodas ve pasar a barca e coa súa cabalgadura se introduce no mar para ver máis de perto o que estaba pasando ali, aquel traslado prodixioso con luces, como sempre pasaba nestas historias medievais, e ao sair a cabalgadura do mar apareceu totalmente coberta de conchas de vieira, o que se chama o milagre do cabaleiro Caio de Maia, no lugar de Maia, en Portugal, no norte de Portugal. Ben, aí se explica, se intenta explicar unha lenda medieval bonita, que ten moitas plasmacións iconográficas, porque un símbolo pagán foi utilizado logo polos peregrinos no cristianismo, un símbolo pagán máis vinculado a Venus, os cultos relacionados coa fertilidade,
que posiblemente tiñan moito peso aquí nesta área atlántica, este tipo de cultos na antigüidade, e queda plasmado precisamente a carón do camiño portugués. Logo, respecto ao culto do apóstolo, desto tamén dedicamos un pequeno cadro. Hai unha lápida que apareceu en Castelo de Neiva, tamén unha localidade pola que pasa o camiño da costa portugués, que é a lápida do bispo Nausto. E xa no ano 862 aparece esta lápida que algúns discuten, pero parece que a maioría aceptan que é auténtica, e a máis temperá mostra de culto xacobeo no noroeste peninsular, o sea, do impacto do descubrimento do mausoleo apostólico, e pouco despois aparece un lugar no que se dedica unha igrexa a Santiago. Logo está unha lenda moi fermosa a toma de Coimbra, 1067, de Fernando I de León, que, axudado polo apóstolo Santiago, que se lle aparece o día anterior entregándolle as chaves da cidade, pois conquista os mouros Coimbra. Estos son feitos, lendas, que van demostrando que no norte de Portugal, incluso máis que na propia Galicia, porque aquí había máis cuestións políticas, porque o señor de Compostela pois era un señor feudal, e ás veces algúns de por aquí non se levaban ben con él, pero como aquelo está un pouco máis lonxe, pois o culto era máis amable con Compostela. Reis peregrinos, bueno, hai varios que chegaron aquí, dende o primeiro rei de Portugal, Afonso Henriques, pero se cadra os dous que tiveron máis sona, chegando a Santiago, foron a Raíña Santa, unha peregrinación ben documentada, a de 1325, outra máis lendaria, pouco antes de morrer, e que deixou pegada nada menos que aquí en Santiago na Rúa da Raíña, a Rúa dos Viños, que está posto o nome en honor da Raíña Santa. E logo a peregrinación moito máis política do rei don Manuel I, o venturoso, o que lle deu nome o estilo manuelino en Portugal, de 1502, con toda a súa corte, dando forais por onde pasaba. E tamén foi importante no plano artístico, porque o chegar aquí gustoulle moito as obras que estaban facendo aquí, e para colaborar, aquel era un rei rico, tiña que fachendear un pouco de que lle iba moi ben coa expansión marítima e con todas as riquezas que chegaban de ultramar, e entón dixo, vou vos mandar unha partida de operarios dos que teño eu traballando lá para que vos civilicen un pouco aquí e vos metan o estilo manuelino que é moi bonito, e algunhas pegadas deixou, non moitas en Galicia, pero nos tal dos reis católicos hai varios elementos manuelinos destes traballadores que chegaron de Portugal, enviados polo rei don Manuel, e incluso en Fisterra temos ali unha porta santa na igrexa de Santa María das Areas, que é plenamente manuelina, que, bueno, por temas eclesiásticos, incluso políticos, diríamos, pois non se volveu a abrir, pero unha porta que se abría os anos santos, igual que se abría de aquí de Santiago, e outras portas de outras iglesias, como en Villafranca del Bierzo e outros sitios que había portas santas que agora quedaron xa un pouco esquecidas. Logo, hai un montón de itinerarios publicados sobre peregrinos que fixeron o camiño portugués. Hai unha grande riqueza de variedade, dende a Idade Media ata o século XX, incluso no século XIX, que é o século máis baixo das peregrinacións, e a miña especialidade como historiador son un pouco as peregrinacións no século XIX. Localicei algúns tamén que se consideran peregrinos, que fixeron a Romaría, a Compostela polo camiño portugués no século XIX, pero, bueno, sen dúbida os máis famosos son algúns que fixeron os italianos, como Giovanni Battista Confalonieri, en 1594, que foi tomado como primeiro itinerario cando os amigos dos Pazos comezaron a recuperar esta ruta, así con peregrinacións promocionais, sen sinalar, simplemente de concienciación. Foi unha asociación que tivo un peso moi importante nos anos 80, antes de que se pasara a fase práctica de sinalizar dende Vigo, non? Logo Cosimo de Medici, Domenico Laffi, Nicola Albani. O de Nicola Albani é un itinerario moi fermoso do século XVIII. Ele era un napolitano que traballaba para unha casa nobre en Nápoles, e se fai como fan agora algúns países todavía do mundo, os estadounidenses, os alemáns, os australianos, esta viaxe que se fai unha vez na vida para coñecer mundo, para aprender. Me daba un ano sabático, señor Nobre, eu me vou polo mundo, non me vai custar nada, eu xa me busco a vida. E este Nicola Albani, bueno, viviu moitas aventuras, porque era un medio gallofo, medio pícaro, pero unha delas é moi nomeada, porque cruzando aí a Serra de la Bruxa,
entre Ponte de Lima e Rubiais, onde están todos os canteiros hoxe en día traballando, pois había un bandoleiro na serra moi famoso que cada vez que pasaba por ali alguén e non ia en grupo ou en caravana, pois o asaltaba, saía cun sable ao atardecer e quitaba o que podía. Entón, Albani se lle apareceu como os bandoleiro cando baixaba a Ponte de Lima, porque voltaba da Galiza, primeiro subira dende Lisboa e logo volvía outra vez a Lisboa. E se apareceu o bandoleiro coa espada e lle dixo a guita, amigo, e o peregrino dixo, bueno, é o que me faltaba, de esos italianos de Nápoles son así como moi botados pa diante, e colleu o bordón, unha ferramenta que deberíamos seguir usando todos os peregrinos porque ten múltiples usos, non só a defensa, sino tamén sacar froita, moitas cousas, os cans, e lle deu un bordonazo na cabeza e di el que o deixou morto. De feito, Albani gustaba moito pintar, no seu diario fixo unhas acuarelas e fixo unha acuarela que parece un cómic que son 3 escenas. Aparece o bandoleiro coa espada, atizolle na cabeza e na terceira aparece o bandoleiro tirado e eu pasos en pés en polvorosa. Ben, resulta que o bandoleiro tiña familia por ali pola zona e dixeron, imos a pillar a este napolitano e vais a ver o que vou. E tivo que de noite, coa axuda dun cura, sair de Ponte de Lima e saírse do camiño central e irse ao camiño da costa para que non o pillaran por ali. Pensaban que seguía polo central e o esperaran por aí. Bueno, son historias do camiño, pícaros os houbo sempre, non só hoxe en día, tanto hospedeiros como peregrinos, como curas, como políticos, isto sempre foi igual, non cambiou o mundo. E logo en Portugal temos a proxección dunha das lendas máis fermosas que hai no Camiño de Santiago, que moitos coñecemos por Santo Domingo de la Calzada, pero que tamén ten presencia en moitos países de Europa, en Alemania, en Suiza, en Italia, en Norte de Italia e en Portugal. Todo un símbolo para o norte de Portugal, que chegou incluso a ser un logotipo do turismo do norte de Portugal, o Galo de Barcelos, non? O que pasa é que aí nos botan a culpa os galegos, que iban por ali e tal, e son os protagonistas que acaban enforcados, que en certa maneira, bueno, pues é un pouco de... No mundo xa máis das tradicións populares, da antropoloxía, sabedes que no norte de Portugal, isto estudiaron pois, moitos investigadores de Galicia, de Portugal, entre eles Filgueira Valverde. No camiño, no norte de Portugal, había a idea, a mesma tradición que temos nos con San Andrés de Teixido, non? De que hai que ir de morte, de vivo ou de morto, senón. E dicían que había que ir a Santiago da Galiza pois algunha vez, se non era de vivo, irían as almas penantes de mortas. E esta tradición se conservou hasta prácticamente mediados do século XX nas aldeas do norte de Portugal, sobre todo nas máis afastadas, entre os montes e polas montañas de Portugal. Incluso hai algúns versos ou romances relacionados con esta tradición. Dando o salto á actualidade, para ir rematando xa, o Camiño de Santiago portugués, como dicía ao principio, está en plena efervescencia. O ano pasado batíronse todas as supostas cifras, é certo que a fonte non é sumamente fiable, porque estamos falando da entrega de Compostelas, que é a única fonte que temos, hai outras de pernoctas nos albergues, pero, bueno, imos tomar esta como unha fonte aproximativa en realidade. E se hai 8 anos chegaban 20.000 peregrinos polo Camiño portugués, agora estamos no ano pasado en 70.000 e este ano posiblemente se supere esta cifra. Entón o Camiño portugués está lle pasando un pouco o que lle pasou o Camiño francés, pero dunha maneira moito máis rápida, e é unha grande popularización, sona, prestixio, un camiño fermoso, os prezos son baratos, os portugueses son moi amables, os galegos tamén, hai albergues económicos, agora hai un camiño da costa moi bonito que vai todo pola beira do mar e é unha praia continua que te podes estar bañando todo o día se queres, e ademais o camiño puxeron por riba da area, polas pasarelas famosas de Póvoa de Varzín, por Vila Praia da Áncora, Moledo, etc. Entón, o camiño está se popularizando e está chegando non só peregrinos, sino está chegando pues, todo tipo de turismo, turismo de sendeirismo, turismo cultural, turismo de sol e praia, turismo gastronómico, todo mesturado, ás veces máis, outras veces menos.
Hai un termómetro que sirve para saber se un camiño está a punto de reventar ou non. O sea, se o grado xa está, estoupa o termómetro, non? E para mí un termómetro é un pequeno albergue que hai aí no Miño, que é unha señora que dende que o camiño empezou a funcionar coa súa familia, Fernanda, chámase, que é un amor de señora, de persoa, empezou a coller peregrinos na súa casa, un pouco así, pola súa conta, sin placa de albergues, sin pensión, ni nada. E esta Fernanda decía, é que a min os peregrinos me enriquecen a vida, porque os meus fillos escoitan falar aquí moitos idiomas, coñecen persoas de todo o mundo, cada día, compartimos a cea, o xantar, todos ao redor da mesa, aínda que gasto, é certo, porque ten que facerles de comer, e ademais é de donativo, porque non cobra nada, a satisfacción é moito maior que os problemas que me poda causar todos os días xente na casa. Novembro do 2017 fui visitar a Fernanda unha vez máis, levándolle sempre que paso por ali, levo ya algún agasallo para fear con eles, compartir, repartir. E me dicía, non sei se vou a poder seguir moito tempo así, porque isto está descontrolados. É certo que hai boa xente e tal, pero claro, xa me colleron un pouco como a casa da Fernanda, que maravilla, que vives con unha familia portuguesa, e ainda por riba, que pon nas guías en internet, e ainda por riba é gratis. Claro, este problema non é gratis, é que ti das o que queiras, que é distinto que gratis. É a responsabilidade do donativo, porque o pícaro, como o Nico Albani, pois supoño que irá por aí e non deixará nada, logo outro compensará e deixará o dobre porque se sinte agasallado e ten o peto cheo. Pero claro, é unha proba de resistencia. Entón, o mesmo que en Porto en Lisboa, a poboación está sendo desaloxada do casco histórico, sobre todo os vellos e a xente con menos recursos, para instalar ali madonas e cosas destas, no camiño está pasando o mesmo, e os pioneiros, os que empezaron a coller peregrinos de xeito máis tradicional, máis espontáneo, están sucumbindo ou morrendo porque non poden aturar no que se está convertendo o camiño, que é un continuo. Isto pásalle, en primeiro lugar, aos párrocos, que son máis listos, estos teñen moita experiencia, xa tantos séculos mandando, danse conta enseguida, isto non se pode controlar. Eu se deixaba dormir na rectoral os peregrinos que chegaban, agora non podo. Ten que abrir algún albergue que o faga a Cámara Municipal e logo que o fan os privados. É un proceso, é un círculo ademais que vai volver a orixe, porque cando isto estoupe, como as burbullas famosas, económicas, a crise e todo isto, pois volveremos ás orixes. Bueno, estamos metidos na bola. Fagamos o posible para que sexa o máis suave posible a caída, pero mentras estamos crecendo, que seguiremos crecendo moitos anos, porque a este camiño ainda lle quedan tiros, desfrutemos e aproveitemos. Como dicía, dende Porto hai 3 variantes, hai máis. Bueno, se algún se pon a rebuscar, o mellor aparecen as 11 que teñen documentado algúns historiadores moi puntillosos para cruzar o Miño. Pero basicamente hai 3 que son as máis importantes: o propio Camiño Central, que sae en liña reta de Porto, cara ao norte, pasa por Araúxo, e despois xa se mete por Malla, e sigue por Barcelos, Rates, ao Pedro de Rates, que foi o primeiro albergue de Portugal, no norte de Portugal, un albergue moi acolledor, ademais nun lugar tranquilo, rural. Despois está a variante da costa, que hoxe en día é a variante do Éxito, que vai bordeando completamente dende Porto, incluso cruzando o Porto de Lixoes, por as Pontes, por Matosiños, por Vila do Conde, Pobo de Barsín, Esposende, Viana do Castelo, Esposende, Camiña, etc. Pero quixemos incluir tamén aquí, como decías antes, a variante de Braga, que foi unha variante que tivo peso soamente nos primeiros tempos da peregrinación, na fase primeira, e logo quedou esquecida porque implicaba dar un rodeo. E creo que é importante. Eu cheguei bastante escéptico a variante de Braga porque o que tiña escoitado dela era que percorría moitas estradas, non tiña un especial encanto, non había albergues, etc. Pero bueno, están facendo un esforzo, sinalizaron, buscaron alternativas, notase que hai un traballo dunha asociación que está detrás, e logo está Braga, claro, que Braga
como París, pois ben vale unha misa e ben vale un desvío. O futuro, pois, como dicía agora a televisión portuguesa, eu creo que o que non se pode facer co camiño portugués é construir a casa polo tellado. Porque xa están pedindo, dende Lisboa, non sei que organismo concreto, a Dirección Xeral de Patrimonio equivalente a algo de España, que se xa incluído como ben de patrimonio mundial pola UNESCO. Eu creo que no camiño portugués prácticamente non gastaron un euro aínda en adecentalo, en buscar alternativas, en facer vías paralelas, como se ten feito aquí, polo menos aquí hai un traballo, se creou unha rede pública de albergues en Galicia, se fixeron camiños alternativos, se melloraron os camiños, outros os estropearon, pero bueno, digamos que en xeral se fixe un esforzo. En Portugal ven todo dado, é como un agasallo, ven regalado. E as administracións teñen que ser conscientes que este camiño é un camiño para peregrinos, non é un boom, un fenómeno de que a xente a metes por calquera sitio, non. Por moi fermoso que sexa Tomar, por moi fermoso que sexa Coimbra ou Chantarén, ou os lugares polos que pasa o camiño, se o camiño non ten calidade ambiental, esta experiencia non vai ser positiva ao final. E hai moitas áreas moi degradadas por polígonos industriais, por plantacións masivas de eucaliptos, moitos deles queimados, sabedes como está Portugal, por desgracia, peor que a nos aínda, pero sobre todo por moita presenza de asfalto, e máis asfalto, e máis asfalto. Unha densidade poboacional moita máis alta que aquí en Galicia e por unha zona do país na que está concentrada a poboación. Entón, ou buscan ou artellan algunhas alternativas ou fan sendas paralelas ou este camiño nunca vai despuntar de Porto para baixo, porque de Porto para baixo é onde están os problemas, sobre todo entre Coimbra e Porto. Non se dan conta, non o queren asumir. Hasta hai 3 anos, caso insólito, xa citei antes, había que cruzar unha autovía. Isto é algo que non entra na cabeza humana e ademais nunha zona con curva. Había que cruzar a autovía e meterse no medio da autovía nunha pequena illa que había entre as barreiras de estas famosas de aluminio e esperar ali a que do outro lado tampouco pasara ninguén e dar o salto, ali na zona de Malla, a 10 km de Porto. Bueno, este tipo de cousas xa houve atropelos en Portugal, xa houve alguna persoa morta. Isto pode ser unha mancha negra que acabe destruindo incluso a marca do camiño portugués. E outro dos riscos, se xa o vou deixar aquí, e outro dos riscos do camiño en Portugal, como dicía a febre amarela, é que se están multiplicando en exceso os camiños. A mí pareceme ben que, como se fixo en España, en certo modo, haxa canles de acceso aos troncais, os camiños principais. Ou seña, que se ti vives en Almería, de alguma maneira tes que chegar a Vía da Prata, digamos, por exemplo. Entón, pois estes camiños de acceso que están balizados, que se chaman camiños mozárabes, e que os hai en toda Andalucía, moi ben. O mesmo acontece en Levante, o mesmo acontece en outros lugares. Pero de aí a pensar que eses camiños son camiños principais, e que incluso se pode facer ese camiño que está facéndose agora de moda, se está poñendo de moda este fenómeno de facer o camiño de Santiago sin Santiago, ou seña, facer un tramo, me vou ao camiño de Santiago. Así, cando chegar a Santiago? Non, a Santiago non vou chegar, só vou facer de Sevilla a Salamanca. Entón, bueno, estás facendo un tramo do camiño de Santiago, seguirás ao ano próximo? Non, só vou facer de Sevilla a Salamanca. Bueno, pois este é absurdo, non? Vexo ben, en Portugal estánse agora sinalizando os enlaces, por exemplo, dende o sur, dende Faro, dende o Algarve, ata Lisboa. Lóxico, a xente que vivía no sur tamén peregrinaba e para enlazar coas vías principais, pois chegaba á capital, a Lisboa, ou entroncaba directamente coa vía Santarém. Eso está ben, son camiños de acceso, secundarios, como se queira. Pero o que non está tan ben é que se creen marcas de camiños como camiños plenos, e entre eles vou poñer o exemplo que para min é máis esperpéntico ou extraño. Resulta que houve un catedrático de Universidade de Salamanca, no século XVIII, Diego de Torres Villarroel, que era un home moi bohemio, moi, bueno, que lle gustaba a alegría e a vida, a aventura, etc., que decidiu ir a Santiago. Entón, foi por onde lle petou, por onde lle deu a gana. Por aquí, por alá, en función dos seus gustos. Bueno, fixe un camiño, cruzou por Portugal, era a maneira máis fácil de ir, en liña recta, máis ou menos, a Santiago. Que pasa? Os portugueses descubriron este relato e
Camiño de Torres. Ademais, non poñen Villarroel, só o Camiño de Torres. Equívoco, non? Parece que estás o Camiño de Castelos ou de Torres, ou así, fortes. Camiño de Torres. Pero o máis pintoresco de todo isto é que contou con unha subvención da Unión Europea, porque isto xa depende dos sagaces ou hábiles que sexan os políticos de cada zona, para documentar, sinalizar, promocionar este itinerario. E chegamos ao absurdo de que un itinerario dunha soa persoa, se un grao non fai muiño, pois un peregrino non fai camiño tampouco. Unha soa persoa creou un itinerario que agora está recuperado e sinalizado e que está incluído na solicitude de declaración de Patrimonio Mundial dos Camiños Portugueses. Ou seja, este Camiño de Torres está equiparado ao camiño secular de Lisboa a Compostela e os camiños troncais de Portugal como se fora igual de importante, cando é un fenómeno meramente fugaz, casual, dun momento histórico, e o propio redactor deste proxecto, Paulo Almeida, que agora vai publicar dentro de unha semana, vai presentar un libro en Portugal, me dicía, porque eu dicía, bueno, eu máis ou menos coñezo os itinerarios históricos do norte de Portugal, que eu investiguei no seu día e tal, dende a zona de Salamanca ata Guimarães, por donde metedes este camiño, non había ningún camiño principal, solo locais de conexións dunhas vilas con outras. E me di, bueno, eso non se pode dicir, é certo, pero dende Guimarães, sí, dende Guimarães, xa temos camiños moi ben documentados. E eu dixo, pues sí, claro, pero pues estades inventando un camiño, isto non se pode facer. Hoxe en día vale todo. En fin, aquí non está o Camiño de Torres, Nin farei nunca unha guía, aínda que me paguen por elo, porque eu son unha persoa sobre todo de principios, e cando non creo en algo, non fago. Pois nada, en última instancia, animarvos, porque para eso son as guías. Unha guía práctica é para ser usada, por eso pesa un pouco, teñen un tamaño fácil para meter no peto, para consultar, distancias, consellos, lugares para dormir, para comer. Anímovos a todos a que fagades o Camiño Portugués, porque é unha experiencia fermosísima, é un dos grandes camiños de Santiago que existen, e sei que todos os que estades aquí pois sodes enamorados de Galicia, de Portugal, sen dúbida, e é unha maneira nova de coñecer Portugal, moi distinta a ir a unha cidade ou facer un percurso en coche ou incluso unha ruta de senderismo de fin de semana. Isto é vivir un país plenamente ata a médula. Moitas gracias. Temos tempo para dúas preguntas para que... Primeira pregunta. Como eran dúas, en este libro se fala das posibilidades dos peregrinos que veñen en bicicleta. Sí. É unha guía tanto para xente a pé como en bicicleta. Da cabalo non, porque eso xa é máis complicado, ademais non hai moita infraestructura para os que van a cabalo, hai que buscarse bastante a vida. O camiño este está un pouco verde aínda, pero para as bicicletas sí. E algúns tramos moi complicados que non se poden facer ben en bicicleta se indica. Aínda que eu creo que se un ciclista fai o Camiño de Santiago e non a estrada de Santiago, pois debería ir todo o tempo por camiño. Se ten que baixarse e camiñar un pouco, pois non pasa nada. Ademais, o tramo máis complicado do Camiño Portugués o central para facer en bicicleta, que en xeral se fai bastante ben todo, porque aquí non hai grandes portos nin vías complicadas, é o tramo da Serra de la Bruxa. E como se vai un perder aquel lugar no que Nicola Albanilla atizou o bandoleiro e no que os portugueses conseguiron matar a dos dragóns na Guerra de Independencia, e hai ali unha cruz que os peregrinos pensan que é unha cruz de peregrinos e está toda chea de petitorios e de pedriñas e tal, e a puseron ali onde morreron, porque os mataron, pero como eran cristianos igual que nós, pois lle puseron unha cruz aos franceses. E a segunda, xa non fago máis. Antes dixeches que o nome de Rua da Reina era en honor a Reina Santa, despois de un inicio, non? Sí. Pero outro día escoitaba un narrado, creo que era en Extremo de Carreira, que decía que o nome
era debido a cando a população de Compostela se rebelou contra Ximuiz, contra a Rainha Urraca, e por ali foi por onde arrastraron, medio espida, a Rainha, e que daí ven o nome. E como historiador, cuál das... A ver, eu son historiador da época contemporánea, que é unha maneira de esquivarse ao problema, non? E se o di Anselmo López Carreira, que sabe moito destas cousas, de todas as maneiras, dende o punto de vista poético, é moito máis bonito unha raíña que ven de peregrinación de incógnito, como din que viña ela, que por certo é verdade que veu, porque aí aparece unha tumba, o báculo que revolou o arcebispo de Santiago, e a Esportela. Outro de que arrastraron a outra de un pouco cruel, non? E ademais que os compostelans que ven activos, non? Que lle poñen a rúa ainda por riba para dar fociños. Non creo que sexa posible porque logo volveron a gañar os que criticaban e non deixarían que se pudera poñer ese topónimo, non? Farían a lei da memoria histórica e quitarían Bueno, me parece excelente a exposición e o interés que promove por esta cuestión tan fundamental, ¿no? Pero quería facer un par de referencias tamén teña que ver con todas as palabras, ¿no? Nausto de Coimbra estivo, está enterrado en San Andrés de Teba, me parece, aquí en Vedra. Está enterrado aí, e eu consello vos que vallades, porque hai un sepulcro dele. E era Nausto de Coimbra, pero ao mesmo tempo aparece en Asturias, en Villavicioso, me parece que é, o Alfonso III, que realmente era un rei galego tamén, nesa digamos, igrexa, lateralmente hai un lugar onde dice os obispos que estuveron ali para fundamentar esa tal. E todos os que aparecen ali son galegos, absolutamente todos, entre eles Nausto de Coimbra. E, bueno, estuvo un tío de Zaragoza e tal, pero é unha cosa rara, non? Entonces, aí temos o camiño. O sea, aí temos o camiño. Entonces, ese camiño hai que ver a visión histórica da cuestión, porque muchas veces queremos decir isto e non temos en conta cal foi a historia tanto Galicia como Portugal, que realmente, desde o punto de vista da presencia, é a mesma. E hai que ter en conta. Outra cuestión, Barcelos. O galo de Barcelos, non? En Recife, en Brasil, que hai unhas entradas como se foran ríos, pero realmente entran no mar, hai unha ponte enorme e ali teñen un galo de Barcelos inmenso. Eu podía sacar buscar por aí que calquer e veredes que aparece, e chámelle o galo da madrugada. Eu estando por ali preguntei, pero vos sabedes o que é este galo de madrugada? É o galo de Barcelos exactamente, pero ten non sei cantos kilómetros de altura, é un espectáculo, e está dibuixando exactamente como de Barcelos. Por tanto, aí está a unión nosa, que realmente é unha cosa fundamental no Brasil, pero resulta que é un galo, unha idea que é galaico-portuguesa, dicimos galaico-portuguesa porque nos dá gana, pero é unha idea galaica e que está presente ali manifestando a súa unión. Despois quería dicir que a raíña daqui non sei moi ben, pero era a raíña santa. Tenemos a outra raíña, non ten, me parece a mí que non ten ningún sentido, e aproveito para decir neste sentido de que cando Alfonso X, que era tamén galego, porque foi incluso criado en Galicia, construiu Castelán, o galego xa existía, non? Xa existía, e nese momento, na chamada Castela, que non era tan Castela, pero, en fin, na parte exterior da península, pois pasaron ao castelán, pero Galicia non. Galicia non, o sea, Galicia mantivo con Don Dinís o galego hasta os reis católicos. E, por tanto, se ahora neste momento estamos creando unha diferencia entre o galego e o portugués, ignoramos que eso foi un feito político. E ahora mesmo, o galego e o portugués non podemos admitir o feito político que provoca división. Porque, en todas as cousas, e non quero facer propaganda ni moito menos, para min, o portugués máis portugués do mundo fala sin fisterra.